señores, son as 6:31 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo aquí no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Como cada tarde dicimos sempre, tedes nos que seguir nas nosas redes sociais. Por qué? @Voltas co Prato. Aí están penduradas todas as receitas. Xa sabedes que as receitas é cousa vosa da xente que está na casa, porque os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulia e Begoña. Un aplauso para eles. Levanta as mãos. Que pasa? Está ben? Xa estou, Me xa llaman estou. Begoña e xa é man inteira. Xa estou, mira. Moi ben. Estás ben, eh? Sí. Foi unha queimadura ben feita. Sí, queimei ben. Moi mal. Eu cando fago as cousas ben. Cando te queimas, Estas queimas queimaduras, ben. atrapalladas. E as chapas, hoxe pides con chapas novas, Sí, a ver? mira. Ah, tú pon uvas con queixo, saben a beixo. Opa. Que ademais, vos decides beixiño, eh? Beixo, non? sí. No sur, que pon a de Xulio, que me intriga un pouco máis. A Voltas co Prato. No, outra. Ah, Quen amasa e coce, todo lle loce. Toda lle la fe. A ti que vas a amasar ou algo? Sí, Sí? sí. É porque eu non teño E a chapa. cocer tamén. Porque te trabas moito, gañotas. O día que non te trabes, damos unha chapa. Se non me trabo hoxe, que ainda non me trabei, se Acabamos non de me empezar. trabo hoxe, levo chapa. Veña. Veña, xa está. Pois imos ver que E se nos... te trabas, colleja. Vale. Imos ver que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae Nieves, de Santiago. Ola, son Nieves de Santiago e vamos a facer unha porrosalta. Nunha pota, poñemos un pouquinho de aceite, pochamos as cebolas moi pochadiñas, engadimos o allo porro, as cenoiras e a continuación a agua. Cando empeza a ferver, añadimos as patacas e deixamos cocer uns 18 minutos. Unha vez feito, servímoslo nun plato fondo e se queremos podemos añadirlle un pouquiño de pan frito, que está moi rico. Está boísimo, eh? Sí. O porro está espectacular. Temporada total. E eu non sabía, isto é novidade para mí, que se pode comer absolutamente todo o allo porro. Sí, sí, sí. Podes comer tamén a barbiña, Sí, sí. así? Non xogues ca comida. Sí, Non sí. xogues ca comida. Que, ó. Que non xogues ca comida. Pero podes comer a barbiñas. Sí. Sí. Sí, sí, é buena cociñar. Eu vou cociñar con todo. Ah. Desde aquí hasta aquí. Co verde, co branco O verde, e ca co branco e barbiña. ca barbiña, sí. E que faz ca barbiña? Pois xa o verás. Vale, vale, vale. A ver, quero saber todo antes de tempo. Bueno, eu que sei, Vale. quería saber, o sea... Con pero que tranquilidad. Pero que vas facer? Ela propoñía esa especie de crema? Eu vou ti? facer tamén unha cremiña, voulle facer caso á invitada, Ah. pero vou usar... Ela non fai unha crema. Vale. Bueno, xa está, Julio. Xa estamos, Xulio, con molestando ao historietas. personal. Veña, sigue, por Non me deixes favor. falar. Nada. A colleja vai na levar el. Vou facer unha crema co puerro, con un pouquiño de patata, e voulle engadir ao final uns taquiños de queixo San Simón da Costa, Moi ben. así para que lle dé o toque afumado. Afumadiño. E vou usar un pouquiño de nata para que me quede moi cremosa, e vou rematar cun salmón. E o resto xa verás. Moi interesante Así o vou que ganar. propón hoxe Begoña. Sí. Eu vexo o prato gañador, eh? Eu non. Xulio? Pois eu vou usar todo menos a vara. Eu vou non afeitar. Vou utilizar o verde e o Vale. branco. Vale. Eu vou facer unha masa moi parecida á da pizza, nesa liña, e voulle integrar o allo porro dentro da masa. A focaccia. A focaccia. A focaccia. Coñécela, non? A xente da casa, ao Pois mellor... é unha masa un poquinho máis hidratada. máis gordiña, non? máis, Podemos dicir, no, igual. é máis... Máis ponxosa. É máis esponxosa, Sí. é máis crujiente, máis alveolada. Moi ben. É unha masa Pois mira, un poquinho mira. diferente. Cala a boca e cociña. Veña, cociñamos con allo porro, non voltas co prato. Marchamos con Xulio. A ver, quero ver a túa masa. Bueno, mira, moi sinxela, vale? Sí. Sal, levadura prensada de panadería. Levadura prensada. Levadura prensada, Vale. sí, levadura fresca de panadería. Vale. E auga, vale? Nada máis. O primeiro que vou facer é disolver a levadura Ajá. en parte da auga, vale? Vale. Isto disolvese moi fácil, simplemente facemos un Fai poquinho ser. así. E cando tes así en bloque non é fácil de desfacer, ten que ser No, con pero agua. así queda disolta e así o que nos aseguramos é que se reparte ben por toda a masa. Ah, vale. Vale? Perfecto. Mira, isto é 1 kilo de fariña e aproximadamente... Non, aproximadamente non. 1 kilo de fariña, 700 de auga e levadura depende do tempo que vayamos a dar de lévedo, vale? Podemos... O ideal para isto son fermentacións moi largas, de 24 horas na nevera, 48 horas na nevera.
A temperatura ambiente, pois, cando doble o seu volumen, vale? 24 horas na neveira, dixeches? Canto máis tempo lle vai a mordar Sí. de fermentación, menos cantidad de levadura. Neste caso vamos a utilizar uns 15 gramos, vale? Por qué? 14, Porque 15 lle vas gramos, dar- porque vai ter, pois, hasta que deixamos a temperatura ambiente hasta que duplique o seu tamaño. Vamos, entendo que vamos necesitar un pouco de máis. Vamos a necesitar bastante máis. Bastante máis, vale. Mira, Entón, metes polo medio, non toda a mestura que fixeches da auga. A auga, cale E da o levadura? lévedo e lévedo? e a fariña. Botámoslle un poquinho de sal Ajá. e botámoslle o resto da auga xa, Vale. hasta 700. Vale, é unha masa que é un pouco máis pegañenta que as que estamos afeitas, a masa da pizza, a masa do pan, a masa da empanada, porque é unha masa moi hidratada, vale? Vale. O que temos é simplemente que mezclada moi ben e despois darlle o truco desta masa é o tempo que pasa levedando. Sabes que podemos facer? Que nos chame a xente da casa. Claro. Que nos chame e nos conte como fai as masas. Se deixa fermentar as masas tanto tempo como a nós, non? Eso é. 24 horas, 48, o que deixedes, por favor, 664-4834-19, o teléfono da Volta Esco Prato, chamade, comentade e anotade o que imos dicindo, porque hai 50 euros dunha vez. E 50 de outra. Vouche deixar falar máis a ti, así non me trabo, e levo a chapa. Si casi te trabas ahora, Pero non me trabei. Sí, casi levas colleja. Pero non é o E caso. colleja con esta man, así. Non é o caso, é trabarse. Veña, entón, mesturas Mira, é todo. unha masa que hai que traballar bastante. Claro. Veixo que se che pega moito nos Sí, dedos. pegase moito porque, como che Iba- dicen, é unha masa máis húmeda. Sí, iba che botar unha man. No. Pero mellor non, porque mellor senón mancho. Mellor que non. Non me quero manchar. Non te arrimes moito porque igual te manchas tamén. Non vai a ser. Tío, traballo sempre como fas ti. Con Lonxe. distancia. Lonxe. Con distancia. Pois mira, vouche dar distancia e vou marchar con Begoña. Moi ben. Veña, aí queda Xulio amasando. Vamos con Begoña. Pois mira, Hola, aproveitadora da Allo Porros. eu son aproveitadora de todo. Moi ben. Eu allo porro Porque- como a porco, non? Sí, Aproveitas todo. sí. Aí está. Mira como eu, por exemplo, para limpialos, guai, que queden... Esta non teñen casi terra. Pero Xa. tú cando se arrancas da horta, está todo de Escoita, terra. Hai que abrilos estes ben. allo porros, onde son? Estes non sei, pero... Ah, non eran dos teus. Non te que os sacaras ti. Sí, home, no, os meus están na casa, están no Ah, restaurante. non estou... O sea, presumiches, porque hoxe chegou aquí xente da casa, chegou aquí dicindo soquei os arropós allo porros, saqueinos da miña horta. Pero non, era mentira, non trouxeches dos teus. Non trouxen dos meus porque ahora como veño en tren, igual me para por mercancía peligrosa. Por andar cargando co allo porro. Entón, Mira. córtalos en 4, non? Sí, cortos en catro. Vale. Estou confitando xa aí un poquinho, ves os ariños que Sí. estou facendo. Parecen aros de cebola. Estou nos facendo, vou nos confitar un poquinho, por vámonos marcar para acompañar a nosa cremiña. Vale. Vale, vamos a deixalos unha hora en aceite, moi lentiño. Vale, non temos unha hora. Non tes unha hora, pero bueno, terás que facela. Vamos facer hora televisiva. Eso. Pero, en calquera caso, confitalos e deixalos como cocer en aceite, non? Exactamente. Mais ou menos. Sí. Así, vale. Sin, Moi ben. sin nin azúcar, nin Nada. sal, nin nada. En aceite nada Simplemente o máis. allo Aí porro e está. listo. Eu doulle estes cortes nos allos porros Para limpalos. ben. Porque normalmente aquí non teñen nada sucio. Como están tan apretadiños non lle entra nada, pero sí que nas partes, nas verdes e nas partes aí máis tal, Sí. pois Ou mellor sí que hai pode ter restos de terra, restos de terra non? ou así. Neste caso vamos usar agora 3, 4 puerros así, máis ou menos, vale? Pero son grandes, Bueno, a ver, grande non son normales. A ti son máis, os teus son máis grandes. Home, claro. Terra de Ríos é superfértil. Entón, con isto vas facer unha crema. Ahora vou facer unha crema así, ca pataca. Vamos a botar un pouquiño de aceite, así. E vou usar tamén manteiga. Vale, Vou nos sofreír un pouquiño, pero non moito, porque eu que quero que non colle moito color. vale. Así, vamos lle dar aí, Dai un pouco de caña, aí. ese, dalle aí ao 9. A tope, ao 9. Para que vaya facendo, sí, que non temos moito Se vai tempo. facendo manteiga que non temos todo o día. Claro, Aí está. aí, Igual na casa a xente non nos está vendo, ou, bueno, non nos está cheirando, máis ben, pero cheira moi rico o sistema este de confitar. sí, sí. ¿Verdad? Bueno, o puerro é riquísimo. Sí. Agora Eso- estamos moi... Bueno, é que se usa pa- eu uso sempre nos moitísimo. aficionamos moito. Sí, Ollo, por sí, sempre sí, nos sí. gustou moito. Pero sí que é certo que últimamente nas cremas, nas sopas e demais... É moi suave. Hai en todas. Sí. Hai en todas. Sí, sí. Vamos lle botando as patacas. Dalle. Botámoslle así, 3 pataquiñas medianas, así, 3, 4 allos porros, depende do tamaño que teñen. Moi ben, pois creo que chegou o momento de chamar a nosa convidada de hoxe a ver que lle parece o que estamos cociñando a Nieves de Santiago. Un aplauso para ela. Hola. Hola, Nieves. Vente por aquí comigo. Vente por aquí. Que tal, como estás? Hola. Ben. Estás ben? Ben. Así que eres consumidora de allo porro. Gústache? Sí, a verdade é que sí, me gusta para todo. Bueno, primeiro fixetes como... Pero, claro, en gallo porro solo no, pero acompañado de algo Ah, siempre. Pois que che diga aquí Begoña o que está a facer, porque
sei que vai utilizar todas as partes do allo porro. A barba Ole, incluída. moi ben, A barba incluída. Vamos ver o que fai. Vente, arrímate, arrímate. Mira. Ole, Contalle, moi ven. Hola. Hola. Pois mira, estou facendo, aquí estou confitando un poquinho de allo porro, así en rodaixas máis ou menos dun dedo e medio, e vámoslo manteñer unha hora no aceite así templadiño, que non queremos que colla color, e ao final de todo vámoslo marcar. E aquí temos pataca, Botoulle un pouco de aceite, manteiga, deixou que se desfixera a manteiga, botou a pataca e agora o allo porro. O allo porro. Guau. É unha pena que non poidan ter o olor na casa. Eso sempre o digo eu. Vedes na casa, como non digo as cousas por dicir. A xente que ven aquí tamén o di. Claro, que sí. Porque recende. Así é que despois o público sempre nos di Queremos comer. Queremos comer, que nos der estar aí, normal. Home, estas horas tamén hai A fame estas xa. horas hai fame, xa, sí, Claro, sí. se non quero comer a merenda. Moi ben. Isto non queremos que colla moito color. Pero escoito unha Entón, cousiña. simplemente, vámoslo manteñer así despaciño para que vaya... Dime. Digo, cunha crema normalmente leva auga. Sí. Pero Sí, Fáltache o- falta auga, falta auga. non a tes aquí, non? Non, volves a tú que deixo a pouca. No, pero mira, non te preocupes porque eu, ca maxia de presentador, Varme vou conseguir pedir auga. que che traian auga. Auga para Begoña, vai aparecer en calquer momento. E, mientras tanto, vamos con Xulio. Xe veredes como despois ten auga. Vamos ver o de Xulio. Ai, mira que fai este Bueno, home. xa fixen a magia, vale? Vale, A magia, mira. xa fermentou. Xa fermentou, vale? Xa pasaron, pois, 3, 4 horas, dependendo da temperatura da habitación, ou 24 no caso de que facelo dentro da nevera. Pero a masa, É unha non- masa, a mira, masa esa como ten ves. cousas en riba, Xulio. Mira, moi pegañenta, vale? Mira que bonito. Aquí botei un poquinho de allo porro pochadiño e un poquinho de tomate seco picadiño tamén. Guau. Deste que hai en todos os supermercados. E ahora vou integrar un Vale poquito. mesturar todo. Vou integrar un pouquiño. E non tes nin que utilizar fariña para traballala nin nada. No, esa porque masa. o que quero é que nos quede así de húmeda, porque así Vale, nos vai vale. quedar despois moito máis cruxiente. Que non vos dé medo traballar con ela, porque, inda que parezca pegañenta, ves, despega bastante ben da... No, medo non dá o caso, é que non se che quede nos dedos. Claro, Isto non quero despois é dicir, unha- sí, Ese é un problema. Isto despois é unha exquisitez, eh? Mira, É unha- mira, mira. é Mira unha que maravilla. pasada, Mira como vai, ves, como vai pintaza aparecendo, ten iso, como vai aparecendo pouco a pouco todo o que lle botamos, e despois vamos a poñer un pouquiño máis por encima para Hola. potenciar un pouco tamén o sabor entón de... iso entendo que no medio da masa vai aparecer, non? Ti meteslle un bocado e no medio da masa vas ter eses condimentos, Xa vai non? aparecer, e aparte a propia masa vai ter o sabor do allo porro e do tomate. Pero mira como recende, podedes vos achegar se queredes, Nieves. porque recende... Moi ben, sí, maravilla. moi ben. Ganas aquel, eh? Sí. Gana aquel. Oh, Claro, porque aquel está na calor. claro, aquel cheiro mellor. Está na calor. Aquel cheiro mellor. Este está en frío. Nieves, antes de pedirche que vayas á zona de sufridores, tenche que preguntar cal crees que pode gañar dos dous. Así, cheirando, sin comelo aínda, sin Home, comelo. cheirando non vale, porque se recende este non Xa. me recende tanto. Xa. Pero calquera dos dous. Non te- Calquera dos dous ten moi boa pinta. non te eh. O meu vai a recender cando No, salga, xa claro. verás. Cando A salga ver, do forno. os dous van a estar boísimos, eso Sí? fijo, sí. Bueno, pues vamos a dar un aplauso a Nieves de Santiago e que vaya á zona de sufridores. Un aplauso para ela que está connosco aquí, na Voltas co Prato, no día de hoxe. Que Bueno, que che pasada, parece? Que é unha pasada isto, Queda- é isto- unha pasada. isto é unha maravilla. É unha masa super curiosa porque non é unha masa que Claro, estamos habituados. tampouco é non? unha masa, como ves, por a textura que ten, que podamos estirar ahora con rodillo. Entón, o primeiro que vamos facer é coller un papel de forno, vale? Pero vale meter no forno, tío. Home, claro. Sí. Claro, é unha... Home, e logo as masas como se... Eu estou atendendo a ele, a ver que me di. Mira. Ti explica. Sí, vamos a meter no forno, vamos a Vale. cocer no forno. O que a masa e coce, todo e loce. Vale, entón. Vamos a intentar Está coller intentando máis ou cortar a menos- masa, talle bueno, costando. No, máis ou menos a mitad da masa. Eu vou intentar radiar isto como se fora un desastre, pero en realidad vai quedar espectacular. Vai quedar vale? moi ben, xa verás. Mira. Ben, Xulio colla Mira, masa. ves como é de pegañenta? E agora vamos a ir estirando pouco a pouco. Ala. Mira, axúdame estirando o papel, por favor. Agora xa queres que traballe. Home, é todo o que vas a facer hoxe, ó. Boa, a masa é unha pasada. Mira, ves, quedase Pasa que, claro, pegado ao pégase papel. moito, Sí, claro. pero ao salir do forno vaise despegar, xa verás. Claro. Entón, o que intentas facer é poñerla, que intento poñela facer é- rectangular, non? Poñela o máis rectangular posible, Vale. ves? E xa metes así no forno, tal? No, vamos a dar ahora unha formiña. Home, si, ó. No, vamos a facer as marcas que fan características a A focaccia, focaccia. vale? Que vámola ir fundindo un poquinho por dedos, se nos deixa, Claro, é porque que está moi pegañenta. igual hai xente na casa que algunha vez comeu focaccia e se vos dades conta, a focaccia leva como si andiveras fozando cos dedos, verdad? Eso. Muratiños, así. Sí. Pois é o que intenta facer Xulio Claro, agora estoy, mesmo. estoy intentando, pero non me deixa porque está bastante húmeda. Pero Vaya. bueno, eso que pasa? Que é bo
para unha cousa, non nos deixa. Pero bueno, vai ir igual porque vai quedar espectacular igual. Non? Eso é, mira, e agora por riba vamos a colocar un pouquiño do mismo allo porro. Recordamos que ese allo porro está xa sofreído, non? Sí, está pochadiño. Pochadiño, xa pocho un pouquiño. Un pouquiño de allo porro e un pouquiño deste tomate. Hola. E así con isto, un pouquiño solo, porque xa temos nada. A mí ganas de comer, Vale, e agora, meca. como é unha masa moi delicada de traballar tamén e de transportar, eu na casa teño un truquiño que son estes manteliños de bambú que temos todos ou de madeira. Entón, mira, colocámolo así. Ah, vale, espera. E vámolo. Que bo truco Vale, este, ves? que bo truco. Entón, desa maneira... Transpórtala ben. Eso é, transportámoslo ben. Ben. Ten que ir ao forno. O forno está a tope. Vale. Está a tope e vámoslo meter no chan do forno. Abaixo de todo. Abaixo de todo, 2 minutos, simplemente para que nos faga unha costura. Vale. Atención, vai ir 2 minutos. A parte de abaixo de todo, non? Eso é. E despois subímolo. Perfecto. En total 6 minutos, non? Uns 6-7 minutos, sí. Entón, mira. Cá, como bota lume isto, Oh! Pero vais a má porta, que É lume isto, Mira, entón agora metemos todo para dentro. Dalle que teño que Xa está. coller aí a María Jesús. 2 minutinhos. A ver, María Jesús de Mesía, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Tens que estar alucinando con isto, non? Bueno, eu tamén son das que uso moito o allo porro. Ai, sí? Sí, sí. Gustache moito a ti, María Jesús? Claro, que eu viví no País Vasco. Ah, pero ti, o de facelo coa focaccia, así, coa masa esta, non, ou sí? Non, Ela fai a nunca. porrusalda, verdad? Claro, Sí, efectivamente. claro, fai a porrosale, claro. E digo eu, María Jesús, que che parece o que está aquí facendo Xulio? Porque é unha masa bastante curiosa. Sí, non, fíjate que me gusta hacer cousas e mirar. Sí. Como digo sempre, a cociña é un laboratorio. Sí. Onde se experimenta con distintos Sí. produtos e sabores e todo eso. Oiches, ti quen crees que vai gañar dos dous? Bueno, normalmente falo ben os dous. Home, como xa, digo. porque son vos. Claro. Ademais, o de Begoña tamén ten pinta de estar boísimo, Sí, os dous utilizan parte, por exemplo, Begoña vai utilizalo a raíz do allo porro. Eu Sí, sí. nunca o utilicei. Moi ben, pois queda atenta do programa a ver como se resolven as receitas, vale? Vale, Veña, un bico. suerte os dous. Un bico, Que chao, gan- chao. Veña, Un bico, chao. Chao. A ver que pasa, A ver. A ver que pasa. Ti como Todo vas? sorpresa. Venga, crema. Eu vou ver, mira, que colorciño xa ten agora. Vale. Voulle botar un pouquiño de sal Ajá, para que vaya collendo, que pois hai que catala. moi ben. E un pouquiño de pimenta. Hai xente que usa a blanca para isto. Vale, ti non. Eu non, eu uso a negra porque a min a blanca non me gusta. Tío esa negra. Vale, pois vamos dar un pouco de tempo, non? Vamos dar un pouco de tempo ao que está facendo Begoña, porque o allo porro é unha das variedades da especie, atención, Allium ampeloprasum, que é a mesma cebola máis o allo. Como vedes, é unha familia ben importante. Sen ela a nosa cociña non se entende. O allo porro, en particular, é originario de Asia Oriental e del todo se aproveita, sí. As follas, o bulbo e tamén esas barbas tan simpáticas. Probade a cociñalas como se fosen chips. Unha auténtica maravilla. Aquí, o máis habitual é cociñalo en cremas e sopas, onde ten especial protagonismo. E logo, a todos nos resultan familiares as porrusaldas ou as bichixuá, ou incluso os calçots cataláns que se cociñan á grella e que tamén son da familia. Como vedes, os allos porros son moito máis importantes do que pensábamos. E xusto por iso facemos hoxe estas dúas espectaculares receitas. Lembrade que todos os detalles estarán tamén nas nosas redes sociais, @avoltascoprato. Seguídenos, aí, @avoltascoprato estarán penduradas todas as receitas no TikTok, Instagram e no Facebook. Estáme vindo así. Madre mía, como estás. No, como estás ti, Oh, que maravilla, Mira, xa está. Buah, apareceu xa auga. Apareceu má auga, menos mal. Vale, vamos a recordar a xente que leva a túa crema, a ver se fago en memoria. Levaba aceite, manteiga, Allo porro a e pataca. Allo porro que o picou absolutamente todo. Deixou Xa aí un está. pouco as barbiñas, non? Sí, mira, teño ese E parte aquí, non ves? Mira, Isto ten que aí vamos... as barbiñas e máis o que ven sendo a parte verde. A parte verde. Piqueira moi finiña, así. Vale. E o que vamos a facer é pasala por un poquinho de fariña, de arroz, e de por freíla. Ah, vas facer como se fosen Uns patacas, crujientes. claro, uns cruxientes, unhas patacas fritas de allo porro, non? Exactamente. Por decirlo así. Vale. E agora Moi vamos boa idea. engadir... Vamos queixo. engadir o queixo, a nata,
Vale, a Así. crema xa lle botas a nata, máis ou menos canta leva. Vai a ollo. Esta, a ver, no, a ollo no. A ollo non. Pero sobre uns 100, 150 gramos. Depende do que che guste máis. Vale. Con máis ou con menos. Vale, vale. E agora vale. vamos botar. Que ainda así, entre a manteiga, a nata e o queixo curado xa vai ser Sí. mantecosa, non? Xa vai ter Claro. ese sabor de manteiga. Exacto, mira. E agora, botolle Vale, uns dadiños de queixo. Uau. Deixo que se cociñe un chisquiño Que e rico vamos está a o triturar queixo, o xa. San Simón. Está o San buenísimo. Simón. Que nós outro día cociñamos con queixo de arzó porque era a festa, pero queremos cociñar sí. con... Eso es. Queremos Sí. cociñar con todos os queixos, Sí, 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 sí. Co cebreiro, co San Simón da Costa, co tetilla, boa. Este está boísimo. A mí encanta Sí, o toque sí. ese fumado. Sí, A sí, corteza uso ya tamén. Pero, neste caso, hoxe non o vou usar. Vale. Entón, vou aí acompañar simplemente tamén- deixas que se vaya desfacendo o queixo. Que se vai a desfacendo o queixo e agora vou a triturar. Cando empeza a desfacerse o queixo, vou a triturar. Ah, Eu teño que cambiar o forno, cañotas. vale. Vamos, que hai que cambiar do forno, Veña, queres que o abra? Sí, Abra. abre. Veña. Mira. Ai, mira como está xa. Mira o que temos. Aquí na parte de abaixo, ves como ahora se despega? Ah, Xa vale. empezou a cocer, entón agora. Coceuse moito pola parte de abaixo. Entón agora. A ver se se ve na casa, Entón que era agora, mira, importante. ahora vamos coller a rejilla do forno Vale. e vai A parte de arriba. a parte de arriba. Vale. A idea é que ahora se coza... Deixamos que se cociñe outros 4 minutos. Espera, que así Ah, vale. xa metemos outra, Vai mira. meter a outra. Metemos outra, porque hai moita, moi ben. hai moita xente xa aquí. Moi ben. Entón, a idea é que se coza a parte de abaixo primeiro e Eso despois é. a parte de arriba, non? Por Eso eso é. cambias de arriba para abaixo. Eso é. Pois eu creo que podemos facer a pregunta. Pois venga, Sí, vamos alá. Quen fai hoxe unha focaccia con allo porro? Xulio Mato. Quen? Xulio Mato. Quen fai hoxe unha focaccia con allo porro? Xulio Mato. 664-4834, un novo teléfono de Voltas co Prato, chamade, porque hai 50 euriños en xogo. E veño moi Mira, ben. e agora teño estes tomatiños que estou abrindo pola mitad. Teño aquí un pouquiño de orego, teño unhas aceitunas Moi ben, cántame. e teño un pouquiño de rúcula e canónigos. Isto é o gusto. E queixo, mozzarella. Escoita, isto é moi de focaccia. o Claro, que tes isto é aquí. claro. É moi de poñerlle a esa masa, é moi de poñerlle Eso é, a focaccia normalmente se cociña ao contrario que a pizza, que se meten todos os ingredientes no forno, a focaccia cociñase a masa e despois poñenlle os Vale, ingredientes eso por non encima. sabía, ves? Eso E mira que a comí moitas veces, pero non sabía que era así. É moi típico comer a caburrata, que xa fixemos aquí. Sí, que rica a burrata. Oh. Vai anotando, porque non me estou trabando nada, Bueno, Vai anotando que eu ainda non- quero... Isto ainda non acabou, Quero a cañotas. miña chapa. Vamos alá. Ana de Ourense, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, ben. Estás ben? Sí. E que tempo fai por aí por Ourense? Fai frío? Que tempo fai? Bueno, xa non fai moito frío, non. Non. Empezou a chover, entón, non. Ah, Non. bueno, estáse ben. Oi, que che parecen as receitas que están facendo? Estabas vendo aí a crema que fai Begoña, a verdade que o aspecto é maravilloso, a recende moi ben, non sei que che parece a ti. Pois que non lle parezca mal, pero a min gustame máis a de Xulio. Vale, eu quería pasa nada, darlle un pouco así de ánimo a Begoña, pero se che gusta máis a de Non, Xulio, eu non mira, che vou dicir mira. nada, Cañotas, pregúntale a Begoña Sí, se en vez de nata podes botar leite evaporada. estate escoitando. Ah, sí, podes usala, sí, sin problema. Sí, En vez de nata, leite evaporado, non? No, nata non a podo comer, pero a leite evaporada sí. Sí, Pois non terías pois problema. canote. Sí, Ah, sí. vale. sí. E agora pregunto cheo a ti, Ana. Veña, vamos alá, por 50 euros. Quen fai hoxe unha focaccia con allo porro? Xulio Mat. 50 euros, levas Moi ben. a resposta de Begoña e 50 euros. Moi ben. Veña, un bico grande. Gracias. Chao. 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 Marchamos con Begoña, deixamos aquí a Xulio que coza. Vamos con Begoña, veña. Bego, como vas? Vinte aí Mira. coando, non? Aí estou, Trituraches, coaches. A crema está Atención, lista. porque vai con esas chips. Vamos con a, esas... vamos a freír este puerro. Hola. Así. Estamos fritindo no programa barbas de allo porro. Bueno, é parte verde Eu tamén. creo que... Ai, isto que está prendido, Begoña. Non lle pasa nada. Digo que a xente na casa ten que estar alucinando porque fritimos barbas de allo porro. Eu creo- Están eu non- riquísimas, Eu non porque quedan comín, moi crujientes. Eu nunca o vin. Quedan moi crujientes, queda así como si fueran Sí, unhas sí. patatas fritas destas paja. Eu nunca as comín tampouco, Eu creo que vai estar ben. Sabes que vou aproveitar? Vou aproveitar para falar co público e que me conten eles como ven as cousas por aquí. Vamos falar con a nosa convidada de hoxe. A ver, un aplauso para ela, un aplauso. Vamos a dar un aplauso. Nieves, Que pasou? como estás? Divinamente. Ben. Divinamente. Ti viras algunha vez Deseando probar. o das chips esas de... No. Nunca. No.
É a primeira vez na miña vida que vexo ou oigo algo deso. Eu acabo de Para quedar nada, na vida. para De nada. feito, as barbas, que é o que está ela agora fritindo coa fariña, eso é eu se tiraba. moi... Eu igual, de toda a vida. E sempre eu creo que yo vin tirar sempre ata Sempre. a miña tía, a miña avó, a todos. Eu nunca vin nadie que fixera eso, nadie. Bueno, pois hoxe Nunca conocí unha receta así tampouco. vai ser increíble hoxe. Entón vas descubrir É moi algo novo, difícil, Vas descubrir algo novo, a ver se está bo. É o de Xulio? É moi original tamén. O de Xulio? Home, eu non sabía, Unha non se me focaccia de allo ocurriría porro. facer unha masa así. Ah, creo que é o forno de Xulio. Teño que marchar, Pode ser. Podo marchar? Déixesme. Sin problema. Un aplauso para ela que está con nós con a volta comprando. Veña, vamos para lá. Xulio, Xulio. Temos que sacar iso, Vamos Temos que alá. sacar iso. Non vai Vamos ser que alá. se nos faga aquí demais. Veña, Mira, vamos veña. ver a focaccia que está recendendo. Ai, Dios. Mira qué chulada, cañotas. ¡Hala! Mira qué maravilla. Bueno, Y ahora vamos a apagar. hoxe estamos facendo focaccia de allo porro. Aquí vai haber un desmaio colectivo. Sí, neste plató. Porque a verdad... Guau, Xulio. Vale, Que mira. ben cheira, como é Cañotas. recendo. Entonces, ahora vamos a botar un poquinho de orégano. Sí, sí, sí. Esto podese botar antes ou despois, pero para evitar que se queime, botámoslle Mira, un poquinho podes- do picadillo Mira, das o orego olivas. cando botas así en quente, arrecende moito máis, Claro, verdad? evitamos Desprende que moitísimo olor. evitamos que se queime. Evitamos que se queime. Mira, ahora poñémoslle. Que maravilla. Bueno. Esto, vainos, pa Nieves sola non vai ser, Bueno, habrá que repartir un pouco. Estamos ao borde do infarto, estamos ao borde do aplauso. Poñémoslle Unha, os tomates. Dúas. Espera. Tomates. Xulio? E Estás? agora un poquinho de queixo. aplauso para Xulio Matos. Maravilla, Maravilla, vamos ver o de Begoña, veña. Vamos alá. Ai, Begoña. Pois xa están. Bueno, Xes como queda? alucino en colores, Alucino en Super colores. sinxelo. Eu que... Xa verás que bonito queda ahora. Oiches, Que... despois de ver isto, eu creo que ben merece repartir 50 euros, unha preguntinha. Cando queiras. Vamos alá. Quen cociñou hoxe con todo o allo porro, as follas, o talo, as barbas, quen foi? Begoña Vázquez. Estás seguro? Segurísima, fun eu. 664-483419, chamade 50 euros en xogo e chamamos, como non, a Nieves de Santiago, que veña connosco. Un aplauso para ela. Vente por aquí, Nieves. Ahora sí que ole ben, Vente. Sí, ahora ole, verdad? Vente. Mira, ponte aquí porque vai chegar o momento de probar. Estamos vendo o empratado de Begoña. Crema de allo porro confitado, que estuvo confitando aí durante Mais ou menos unha horiña. semanas. Estuvo unha hora aí confitando ese allo porro que vedes, que parecen como se fosen aros de cebola máis gordiños, non? Sí, un pouquiño máis. O salmón, Salmón afumado. moi ben, o E salmón. coña que- Gusta o salmón afumado? Sí. Sí. Encanta. Ahora vamos a poñer. Vaya por Dios. Rapaz, Un tedes 2 pouquiño minutos, dese. Eu estou. Vexo vos moi tranquilos, pero tedes 2 minutos. Os platos son espectaculares. É un hai que dicirlo, preciosos. pero o tempo é pouco, o tempo corre. Chegou o momento da verdade. Espectacular, Begoña, espectacular, Xulio, pero ten que probar Nieves. Nieves, empeza pola de Xulio, por Parece que dá favor. pena estropeala, Verdad, dá pena, pero non teñas medo que é para comer, Aí vai. Ti non lle teñas Isto medo. ten unha pinta buenísima. Boa. Que envidia me está dando agora mesmo, envidia total e absoluta. Buenísimo. Vamos a Lugo, vamos á terra da muralla. María José, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Pois estou encantada de vervos. Bueno, nós encantadísimos de que nos vexas, por suposto. Veña, vamos por 50 euriños. Quen cociñou hoxe con todo o allo porro, as follas, o talo, as barbas, quen foi? Begoña. Begoña! 50 euros, 50 euriños. Moi ben, moi ben, moi Felicidades, ben. Begoña, felicidades aos dous, sois unha maravilla, Son unha maravilla, moitísimas grazas, eres moi riquiña. A vos, guapos. Vente un día polo programa. E veño, e Vale. vou ir. Veña, un bico grande. Hasta moi pronto, un bico inmenso para todos. Chao, un bico grande, chao. Chao. Ai, que che parecen os pratos? Riquísimos. Sí. Impresionantes. Son de auténticos artistas Preciosos. dos fogóns, É que os dous son moi bons cociñando. Son moi bons cociñeiros. Pues gracias. Pois Porque agora, calquera dos dous está exquisito. agora tes un problema, Nieves. Espera, déxame collerlle esas maus. Hoxe cociñamos con allo porro, pero Nieves, de Santiago. Quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Xulio. Xulio Mato coa súa focaccia! Pero A isto está focaccia de allo porro gañoulle a crema,
Moi ben, Pero a pesar están de que divinos, estaba espectacular, non todo. Sí, divinos. Pois moitísimas gracias por vir, Nieves. Pasáchelo ben? De maravilla. Nos encantados de que estiveres Encantadas aquí. recetas. Moitísimas gracias. E originales que nos conocía. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, queden coa hora galega. Hasta mañá. Chao. Entiendo cuando